especialmente do Corredor do Morrazo, por exemplo, a conservación. Este ano temos comenzado estes orzamentos 2016 licitadas grazas a contratos de conservación ordinaria e vialidade invernal que, a través de 7 contratos que, nos que se divide a redes con a Xencia Galega de Infraestructuras en materia de estradas de 250 millóns de euros. Entón é importante este primeiro traballo de fresar e de resolver eses problemas que poida haber na estrutura